As cifras falan por si soas. O 95% dos navegantes que recalan en Boiro proveñen da Bretaña francesa, proba do grande éxito da estrategia promocional do concello que dende hai varios anos ven reforzando a súa presenza na Rochelle. Seguimos afianzando a nosa relación ca Rochelle, xa que o noso potencial de crecemento radica en Francia, casi os visitantes todos de Boiro, cerca do 95%, pois son franceses da Bretaña francesa, cual ratifica o acerto da estrategia de visitar La Rochelle para beneficio dos náuticos de Boiro. A incorporación do náutico de Cabo de Cruz na rede europea Passport Scale tense traducido tamén nun grande incremento dos tránsitos no porto boirense durante os últimos 4 anos. Pero eso se demostrou tamén nos contactos que mantuvemos con Guildas, que é unha asociación de intercambio que é falar de escalas, non? Entre náuticas, non? Entonces, aí xa que estamos falando, sacando datos e conclusións, as conclusións son moi boas, as Passport Scales en Boiro pois se han multiplicado por 10 en 4 anos. Ademais da xuntanza institucional co alcalde e co presidente da Capitanía Marítima da Rochelle, o alcalde de Boiro mantivo encontros tamén con representantes do Yacht Club Classic, unha das entidades náuticas máis importantes a nivel internacional. A intención do Concello boirense é contar coa súa participación de cara ao camiño por mar que teñen previsto organizar no Xacobeo 2021. Con el evento más importante que tenemos ahora de cara al 2021, que es el Xacobeo 2021, y con esa remontada que intentamos hacer desde distintos países, desde Irlanda, desde Inglaterra, desde el norte Escandinavia y sobre todo de Francia, para hacer una especie de crucero multinacional, ¿no? Que vengan a confluir, si puede ser, como ya fue la anterior vez, en el aniversario de San Francisco de Asís, que vengan, confluyan en Boiro e intentar remontar el Ulle y acercarlos, como es a la Santiago, a ganar el jubileo. A boa relación entre Boiro e La Rochelle ten como resultado un mercado ben consolidado, no que ano tras ano seguen afianzando lazos entre as dúas rexións.